Paseando por Palas de Rei, podemos xogar a sentirnos como rexentes dun pazo. É que o termo palas ten orixe na palabra latina palatium. Palatium Regis é o nome con que se recolle esta vila no Códice Calistino. A lenda, feita tradición, conta que no século VIII o rei visigodo Witiza trasladou aquí o seu pazo. Outra teoría fala de que o topónimo está relacionado coas palas, que, ademais de covas, o nome refírese aos lugares nos que existen grandes cantidades de rocha calcaria. Rumbo a Arzúa, axiña nos encontramos con Leboeiro, un lugar que aparece recollido nos textos medievais como Campus Leporarius, é dicir, campo de lebres, o que nos dá unha idea dos animais que habitaban a contorna. Outros animaliños son os que se manifestan na aldea de Furelos, que leva o nome do río que separa as provincias de Lugo e A Coruña, pois pénsase que o nome procede do latín furelum, lugar no que habitan ratos pequenos. A primeira vila que encontramos é Melide. Hai teorías que nos falan de Melide en relación co Medulio, un monte moi próximo que foi escenario dunha batalla mítica entre os galaicos e o Imperio Romano. A hipótese que ten máis aceptación é a que suxire que a vila ven de Melitus, nome propio de varón, polo que o significado sería a vila de Don Meliti. O certo é que non hai acordo sobre a orixe deste topónimo. E quedando coa dúbida, chegamos a Castañeda, onde existe unha gran cantidade de castiñeiros, producíndose algo moi habitual en todo o país, que a flora defina o lugar. Ribadiso é un composto formado por riba, é dicir, encima, e iso, que é o nome do río que pasa por baixo da aldea. Os pasos desta cuarta etapa detéñense na enigmática vila de Arzúa. Ímonos achegando ao Apóstolo, pero hai que coller folgos para a seguinte etapa. Ultreia et Suseia.